Bueno, mientras se va poniendo en movimiento este artefacto, comento, bueno, unas notas curriculares del profesor Jesús Balboa, probablemente innecesarias porque es muy conocido de, creo que de casi todos, profesor de Historia Contemporánea en la Universidad de Santiago y es uno de los especialistas más cualificados sobre la cuestión del monte, ¿no? Fixo a tesis doctoral sobre o monte en Galicia, esa tesis dirigida por el profesor Villares, esa tesis de origen a un libro que es un clásico, ¿no? O libro de Balboa, ¿no? Sobre el monte, pues es el primero que se recomienda, ¿no? Cuando alguien quiere informarse de la cuestión, porque además tiene un mérito de que estuda o que era la situación previa a la Revolución Liberal y después todos los procesos que de municipalización, de privatización, etcétera, que sufrió Monte pues, hasta épocas contemporáneas. Y los cambios que hay no uso de él. Y aparte de eso, pues, trabajó en, otro, vamos, en muchos proyectos, en otras publicaciones, con esta, centradas en esta cuestión, ¿no? Por ejemplo, bueno, colaboró en un libro, Los Montes de Ciñáis en Mancomún, o Patrimonio Silente, trabajos también sobre, por ejemplo, sobre la cuestión de los incendios, ¿no? De modo que un especialista ampliamente reconocido desde hay muchos años, que va a irnos a hablar hoy da cuestión da pervivencia de los montes vecinales galegos, razones y distorsiones, ¿no? Gracias. Muy bien, muchas gracias por esta amable presentación. Gracias, ainda que no tenemos tiempo, procuraré ser lo más ágil posible en un capítulo de agradecimientos. Los organizadores de estas jornadas, Pejerto Saavedra y Mar Pérez Fra, que me convidaron amablemente, a Rosa y a José Manuel, que me presionaron y me recordaron las cosas que había que ir haciendo, porque estando comprometido desde hay meses, pues es fácil dejarse llevar por lo tiempo, ¿no? Bien, cuando se me planteó este convite precisamente a participar en las jornadas, yo pensé en hacer una reflexión global que pretenda explicar, no tanto desde el punto de vista de las perspectivas teóricas sobre las que nos acaba de hablar de manera muy brillante el profesor Lana Verasain, sino eso que todos conocemos como historia de los veciñais, o mejor queda una pregunta por responder, ainda que podemos responder de manera más o menos intuitiva todos, ¿por qué sobreviven los veciñais en Galicia y por qué, aparentemente, en una cantidad importante, preto de 700.000 hectáreas, en un país de 3 millones de hectáreas que tiene Galicia? Por tanto, 700.000 sobre 3 millones es una porcentaje significativa del territorio. Yo creo que esta pregunta puede ser respondida a partir de observación en la historia de los últimos dos séculos de procesos contradictorios, de procesos que nos sirven para entender a razones de esa pervivencia, pero que también nos sirven para entender las dificultades, las distorsiones, las deturpaciones que sufrieron esas mismas propiedades vecinales a lo largo de estos 200 últimos años de historia. Por eso creo que hay que empezar por decir que los actuales montes de vecinos son una especie de supervivencia de sobrevivientes a una historia que siempre recorrieron contracorrente, que siempre tuvieron en contra de alguna manera, que además es una historia que fixo desaparecer a mayoría dos montes veciñais, algo de lo que luego hablaremos mínimamente, porque a mayor parte dos montes galegos están hoy esnaquizados, convertidos en un espacio hiperparcelado de gestión prácticamente imposible. Claro, pero esto no convierte los actuales montes veciñais simplemente en restos de un naufragio. Es cierto que hubo problemas, que hubo tempestades en esta historia, pero no son restos de un naufragio. Yo os entiendo más bien como presencia viva que ejemplifica una victoria histórica frente a tantas fuerzas opuestas, frente a tantas fuerzas que pretendieron a su
eliminación e a súa liquidación. E o punto de chegada é esta presentación das razóns que explican a permanencia dos montes, pero tamén das distorsións que afectaron históricamente a esa permanencia e que, en boa medida, determinan ou condicionan, de alguna maneira, a situación actual, que é a donde creo que debemos chegar. Os historiadores teremos que ter a ambición sempre de estudiar o pasado, pero para explicar, en alguna medida, o presente. Así que, sen máis dilacións, entramos en materia. Eu creo que, para entender a permanencia dos veciñais, hai determinados factores que operan a favor, por así decilo, que operan colaborando a esa conservación dos espazos comunais. E unha fundamental que non podemos esquecer é que os montes eran un espazo agrario, algo que visto desde hoxe pode parecer chamativo, non tanto en Galicia como noutras rexións europeas, pero é ese carácter plurifuncional do monte perfectamente integrado no complexo agrario o que explica a necesidade de seguir contando cos montes para a produción do sistema agropecuario. Sobre todo se temos en conta que hai condicionantes técnicos, hai determinados umbrais técnicos que non se van superar, que non van permitir o cambio nas relacións entre montes e espacios cultivados ata as décadas finais do século XX. É dicir, hai un factor técnico, incluso se entendemos como limitación técnica, que literalmente obriga a que os montes sigan sendo manexados, sigan sendo xestionados polas comunidades rurais ou polo menos polos labregos e non poidan ser segregados dese complexo agrario. Iso é algo fundamental, repito, porque axuda a manter os montes baixo a súa forma de xestión veciñal ou polo menos da súa xestión por labregos, porque son os labregos os que precisan deses montes para que as súas terras sigan producindo, para que o seu gando siga alimentándose. Por tanto, é un primeiro elemento a ter en conta, porque vai estar presente, como dixen, ata as décadas finais do século XX, en que procesos de modernización máis ou menos forzada, de mecanización tamén en gran medida forzada, de especialización productiva, son eses procesos os que van permitir, os que van producir finalmente a separación, a segregación do monte do complexo agrario, pero actúan de maneira bastante tardía en relación con outras rexións de Europa Occidental. Unha segunda razón importante é unha razón de carácter social. A construción na Galicia do século XIX, sobre todo a partir da década de 1850, a construción dun auténtico consenso social en torno á preservación deses montes veciñais. É o momento en que a propiedade veciñal está enfrontada a unha serie de enemigos, a unha serie de hostilidades que lle son declaradas polo Estado liberal, e que en Galicia se encontra con un problema, e o problema é precisamente este consenso na defensa dos montes fronte ás agresións administrativas que estaban empezando a sufrir, e que se mantén ese consenso mentre se mantén a estrutura social e as relacións sociais en torno á produción agraria en Galicia. Aí se mencionan as razóns das comunidades, que teñen moito que ver con esa necesidade técnica de manter a xestión e aproveitamento do monte, pero se menciona tamén as razóns do polo social oposto, as razóns dos rendistas, daqueles señores, dos fidalgos, dos perceptores das rendas forais, para os cales tamén era interesante manter, evidentemente, a percepción desas rendas e, por tanto, nunca colaboraron, a diferencia de outras élites noutras rexións do Estado español, nunca colaboraron con ese obxectivo liberal de privatizar, de poñer en venda eses montes. Uns estaban interesados en seguir vivindo do que a terra producía e outros estaban interesados en seguir percibindo as rendas que esa terra lles producía.
E ademais conseguiron afectar, digamos, o comportamento político dos poderes locais e dos poderes provinciais en Galicia. O mellor exemplo, o máis ilustrativo, sin ninguna dúbida, é o comportamento singular no conxunto de España, o comportamento das diputacións galegas e dos concellos galegos en defensa pechada, unánime, en favor da excepción da venda dos montes en Galicia. Por tanto, hai un consenso social que consigue un apoio político e que acaba conducindo o fracaso, que logo matizaremos, o fracaso das políticas liberais durante todo o século XIX. Naturalmente, esta razón para a permanencia dos veciñais actúa mentras sigue en vigor esta estructura social, estas relacións sociais en torno á terra. É dicir, basicamente, actúa mentres non se disolve o vínculo e o sistema foral, mentras non se produce o proceso de apropiación, de redención de foros, o proceso de apropiación dos campesiños das súas terras. A partir de aí, anos 10, 20, década de 1910, 1920, este elemento desaparece e xa estamos nunha estructura moi diferente na defensa dos montes veciñais. Pero, se entendemos esta razón vinculada á anterior, a razóns de carácter técnico, estamos comprendendo xa o porqué durante todo o século XIX e primeiras décadas do XX, en Galicia a apariencia, visto desde fora, a apariencia é que nada cambia, de que todo permanece igual e de que todas as reformas liberais, todas as pretensións dos poderes públicos, parece que en Galicia se aprazan, se adían, ata que o Estado teña capacidade, por diversas razóns, para poñer en marcha os seus proxectos. E hai unha terceira razón, seguramente menos doada de ver, menos que ten unha visibilidade menor, incluso na documentación, pero que é tamén unha das claves para explicar esa permanencia. É o mantemento da fortaleza da sociedade rural, deses bellos equilibrios que, eu diría, están na mente das persoas, na mente dos labregos, que ten moito que ver coa psicoloxía, en realidade, equilibrios casa-aldea, individuo-comunidade, que son moi fortes, que chegan á Revolución Liberal con moita fortaleza e que seguirán pervivindo durante moito tempo. Tamén logo veremos como van sendo erosionados, certamente. Pero estas características identitarias, diríamos, están moi presentes na Galicia do século XIX, seguirán bastante presentes, aínda que de forma xa máis, en fin, menos persistente, menos permanente, no século XX, e están aínda hoxe, en certa medida, tamén presentes, aínda que con bastante menor fortaleza. É dicir, hai cuestións de carácter técnico, de carácter sociopolítico e de carácter, eu me atrevería a decir, psicolóxico, identitario, que explican a permanencia dos montes e que explican que a día de hoxe pois siga habendo esas 700.000 hectáreas, ou preto de 700.000 hectáreas, que siguen sendo montes veciñais. Claro que na historia, fronte a estas razóns en favor da permanencia dos montes, actúan outros elementos en sentido contrario, que afectan as posibilidades e a viabilidade da propiedade veciñal. Unha delas, fundamental, porque sobre esa é a gran base, a gran pedra angular sobre a que se edifica todo o ataque, toda a estrategia contra a propiedade colectiva, que é a indefensión xurídica, a incapacidade ou falla de vontade ou incompatibilidade ideolóxica entre a propiedade colectiva veciñal e o liberalismo que asume o poder no século XIX. É unha indefensión xurídica que empeza a perfilarse en 1812, cando se establecen dúas categorías
de dúas categorías para encadrar a propiedade da terra, pública ou privada. Non se admitirá nunca un elemento ou unha categoría intermedia como pode ser esta propiedade veciñal privada pero colectiva que o liberalismo nunca foi capaz de asumir, nunca foi capaz de encaixar e de integrar no seu ordenamento xurídico. Curiosamente, unha indefensión xurídica que estará moi ben definida xa a mediados do século XIX, ese párrafo, ese fragmento da Real Orde de 22 de maio de 1848 é absolutamente clarificadora a este respecto. Non poden os veciños pretender xestionar os seus montes, aproveitarse dos seus montes de maneira autónoma, sin ter en conta concellos e goberno. Non se poden asimilar, di o legislador, os de dominio particular, porque eso é unha notoria equivocación. Bueno, pois isto é o que vai estar dominando o panorama xurídico, nada menos que ata 1968, cando o franquismo xa na súa fase prácticamente final, a lei de 1968 vai acabar incorporando e recoñecendo os dereitos veciñais por primeira vez. Logo falaremos sobre as circunstancias deste recoñecemento, polo menos mencionaremos algo. Ben, a esta indefensión xurídica, que, como digo, sirve de pedra angular, de base sobre a que se construe toda unha política de agresións, agresións que sempre se mencionan estas dúas porque son efectivamente as esenciais. Hai unha política que persigue deslindar moi claramente o que é público do que é privado, e iso, no caso dos montes, conduce a un proceso de desamortización por todos coñecido que actúa a partir de 1855 e que efectivamente se salda no conxunto do territorio español coa privatización de millóns de hectáreas. En Galicia esta desamortización en términos xerais fracasa porque non hai compradores dispostos a facelo, porque non hai quen colabore desde as instancias políticas locais e provinciais, etcétera, etcétera, por esas capacidades de resistencia que a sociedade rural galega ten a pleno rendemento, diría eu, nesta segunda mitade do século XIX, e que son capaces de frenar a esta intención privatizadora. En segundo lugar, unha vez deslindado, fracasada a desamortización, os montes veciñais son considerados públicos, obviamente, e, por tanto, vaise pretender sometelos á intervención administrativa a través dos planos de aproveitamentos forestais postos en marcha polo Ministerio de Fomento e a través do Corpo de Enxeñeiros de Montes, que desembarcan en Galicia a partir de 1873. E aí empeza a producirse un novo problema, que acabará engendrando unha nova distorsión na vida e na historia dos veciñais, que o choque entre a confrontación entre dúas visións distintas e tamén dúas pretensións, dous obxectivos distintos na xestión e na produción dos montes. Un monte que viña prestando servicios esencialmente agrogandeiros e visto dende o Corpo de Enxeñeiros de Montes a partir de criterios e de expectativas de producción estricta e exclusivamente forestal. Unha visión forestal e forestalista dos montes que non sei moi ben por qué, finalmente, despois de pensar bastante neste asunto, non sei por qué desde o principio esta visión forestal foi exclusiva e excluinte e foi sempre absolutamente incompatible non xa cos usos campesiños, os chamados usos campesiños, senón con todo tipo de reconversión hacia a produción forestal, pero que contara coa participación das comunidades, que contara coa participación dos labregos. Iso nunca se permitiu. Nunca se permitiu porque os enxeñeiros de montes, nesta época,
a diferencia, por exemplo, do que farían e do que xa estaban facendo por aquel entón os agrónomos, os enxeñeiros de montes exixían prácticamente a expulsión, a represión sistemática dos usos campesiños, exixían a exclusividade profesional e científica, ou presuntamente científica, na xestión dos montes. Isto afecta moito a vida das comunidades, os proxectos de futuro, a viabilidade da propiedade veciñal, na medida en que moi pronto, como acabo de decir, estes planes de aproveitamento empezan a poñerse en marcha en 1873, pois en 1876 xa está moi clara esa visión de que o que hai nos montes galegos é unha vegetación que non sirve para nada, que non ten máis uso que o que lle dan os labradores, e, por tanto, que hai que eliminar eso, porque eso é pobreza. E faltan árbores, o único que hai que facer é arborizar os montes de Galicia. Algo no que se insiste sistemáticamente neses planos de aproveitamentos forestais, aí están en datas un pouco máis avanzadas, 1883, 1914, na que se di, pues, urge repoblar, non hai región en España en la que isto nos pueda producir máis e máis rápido que aquí. Isto está sistemáticamente en todos os planes de aproveitamento forestal. Por tanto, a repoboación forestal, que logo mencionarei, non é unha idea do franquismo, é unha idea que o franquismo pode levar a cabo porque ten a capacidade política suficiente nesas circunstancias de réxime dictatorial, con poderes locais absolutamente dóciles, sumisos, etcétera, etcétera. Pero é algo que está, é algo que ven de moito máis atrás, é algo que o que está ilustrándonos sobre a contraposición irreconciliable, diría eu, entre a visión presuntamente científica, como dixen antes, dos enxeñeiros que pensan en Galicia como unha gran productora de madeira e de forma con ciclos rápidos, e as necesidades e a vocación agraria dos montes. Eso está aí dende a década de 1870, como acabamos de ver. E hai outro elemento que tamén empeza a actuar en contra da pervivencia dos veciñais, que tamén seguramente é o máis difícil de explicar en poucos segundos, en realidade, que é a penetración do individualismo no interior das comunidades. Son comunidades que nas últimas décadas do século XIX empezan a sentirse debilitadas. Por qué? Pois porque están indefensas xuridicamente, porque hai unha administración que pretende vender os montes, que pretende repoboar os montes, etc. etc. Todo eso son perigos que se perciben, e ao mesmo tempo, dentro das propias comunidades, empeza a ser cada vez máis visible o choque entre as estrategias de explotación familiar, as estrategias e intereses e objetivos individuais, fronte a esa xestión colectiva, fronte a esas disciplinas, fronte a esas reglas no acceso aos recursos que a comunidade supoñía. Non podemos, por razóns de tempo, profundizar neste asunto, pero hai que ter en conta, en todo caso, que o que está cambiando é, diría eu, esa psicología, esa mentalidade, esa construcción identitaria que durante os séculos anteriores equilibrara, como decía antes, casa, aldea, familia, comunidade, etc. etc. Iso é moi visible na documentación das últimas décadas do XIX, como cada vez os campesiños, os labregos que apresan unha parte do monte, pois se xustifican en estes termos de, bueno, isto é bueno para a hacienda, ou isto me va a permitir producir máis e que mi familia viva mellor, ese tipo de argumentos que o que fan é chocar e impactar, obviamente, sobre esas comunidades cada vez máis debilitada. E logo actúan finalmente, todo isto cristaliza, digamos, todo este conxunto de distorsións e de capacidades de resistencia
cristalizan durante o franquismo, cando se produce algo definitivo hasta o día de hoxe, como é a extirpación do monte do complexo agrario, a posta en marcha da política de repoboación forestal dende 1941, é un elemento esencial que actúa para, por unha vía absolutamente forzada, segregar o monte do complexo agrario. O proceso, iba a decir polo que se optou, non se optou, o proceso que se impuxo de modernización, de mecanización, de especialización productiva, etc., actúan tamén nese sentido. Aparece unha agricultura e unha gandería que non ten por que depender do monte, que pode darlle as costas ao monte, que pode prescindir perfectamente do monte, porque a producción é distinta, os medios son disponibles distintos, e, por tanto, nesa mesma medida, o monte pode ser abandonado e se extirpa do complexo agrario. Ben, bueno, é o momento de ir, creo que xa casi rematando, non? Vou, máis ou menos vou ben, o xefe me di que sí, que podo tomar. Bueno, pois este conxunto de razóns e distorsións explicadas de forma tan apresurada, eu creo que condicionan, estamos empezando a enlazar coa realidade actual, condicionan o proceso de devolución dos montes veciñais, condicionan os comos, os porqués, os quen en torno aos actuais montes veciñais dende que se pon en marcha ese proceso de devolución. Porque as preguntas eu creo que poden ser estas dúas, as preguntas que temos que contestar son que se devolve e a quen se lle devolve. E as respostas, pois eu creo que están bastante claras. Evidentemente, devolvense únicamente aqueles montes que foron capaces de sobrevivir, de evitar a súa desaparición nun proceso masivo de repartos, de individualización dende as décadas finais do século XIX. Por qué? Porque razóns e distorsións viñeron actuando históricamente a favor nunha parte da conservación dos montes e da propiedade veciñal, pero tamén en contra e triunfando moitas veces sobre as comunidades de montes. Por eso, o resultado actual, a día de hoxe, é que os montes veciñais son un terzo dos que existían en 1850, non máis. Se un se pasea de forma aleatoria o chou pola cartografía catastral de Galicia, se encontra sistemáticamente con cousas como esta. Estos son montes partidos, montes absolutamente esnaquizados. Eu creo que, dicindo un pouco humorísticamente, case ocupan máis sitio as rayiñas que as parcelas. É dicir, vense máis os lindes que a superficie das parcelas. Isto, repito, oficina virtual do catastro, un paseo ao chou, elexindo polígonos e parcelas, xa isto nada menos que na mitade do territorio de Galicia. 1,5 millóns de hectáreas, sobre 3 millóns que ten Galicia, o que sae é isto. Unha visión máis cercana, neste caso, en Agolada. Claro, non temos tempo, mellor dito, para analizar por que este reparto se fixeron así, pero é algo que conto moitas veces, vexo aquí caras coñecidas e habituais, e por tanto, quizáis non haxa que ser explicalo, pero, por decirlo moi sintéticamente, esta forma de repartir os montes, é dicir, se temos 400 hectáreas de monte e somos 40 veciños, por que non damos unha parcela de 10 hectáreas a cada veciño? Pois porque non pode ser, porque o que se fai é o reparto con un sentido defensivo da propiedade veciñal fronte a un Estado que non recoñece, unha legislación que non recoñece esa propiedade, pero trátase de garantir o acceso a todas as potencialidades e funcións do monte. Por eso,
de un monte de 400 hectáreas para 40 veciños, non saen 40 parcelas grandes, senón que saen, o mellor, 2.000 esnaquizadas, 2.000 pequeniñas. Eso é razonable, racional, dende todos os puntos de vista, a finais do 19. É absolutamente caótico, insostible a día de hoxe, pero ese xa é motivo para outro debate. Tal que os montes actuais en Galicia presentan pois estas características que aí están. 672.000 galegos, algún máis ou mellor a día de hoxe, cunha media de 8 parcelas cada un, miles e miles de galegos non sabemos onde están esas parcelas, miles e miles teñen propietarios a día de hoxe descoñecidos, mortos, fenecidos, non fichados xa. Mentras que hai montes veciñais en man común con unha superficie media que supera as 200 hectáreas. Ben, este é o gran contraste, e este eu diría que é o gran drama, se se me permite a expresión. Pero ademais é que se devolven, non é que únicamente se devolvan poucos montes os que quedaban, senón que se devolven montes que son xa diferentes, que eran a finais dos anos 70, cando empeza a despegar este proceso de devolución e clasificación dos montes veciñais, devolvense montes repoboados, agora teño que... montes repoboados que xa foran extirpados ao complexo agrario, usurpados aos veciños por unha vía absolutamente forzada e autoritaria, e devolvense tamén a comunidades diferentes. A comunidades diferentes moi minguadas en efectivos, o despoboamento rural e o avellentamento das poboacións rurais é algo que afecta moi notablemente a estas presuntamente novas, recoñecidas como tais, comunidades veciñais, pero que son cualitativamente e tamén cuantitativamente moi diferentes aos anos, ás décadas anteriores. Ademais, cun número decrecente, número que sigue decrecendo a día de hoxe de explotacións agrarias activas, o cal quere decir que estamos incorporando comuneiros, que se incorporan moitos comuneiros, que non son labregos. Claro, iso non é malo, é decir, non é algo que poidamos xulgar como negativo. Aquí se falaba na anterior intervención do profesor Lana desas comunidades de baseadas na residencia e, por tanto, con unha apertura prácticamente total, con pouca exixencia de requisitos para ser comuneiro. Ben, eso está en principio ben. Non podemos fabricar comunidades de labradores donde non hai labregos, é evidente. Pero eu diría que algo para que nos debería levar a reflexión, e non quero xa entrar en provocacións maiores ou menores, pero, en fin, hai situacións que, desde o punto de vista do historiador, resultan difíciles de ser entendidas, non? E, ademais, a labregos, a comuneiros, en todo caso, os que nunca se lles deu a oportunidade de ser silvicultores. Este é un gran problema, porque eu creo que, vamos a ver, a transición entre un monte agrario, agrogandeiro, e un monte preferentemente forestal, e incluso, se se quere, preferentemente madeireiro, probablemente sería inevitable, independentemente das vías que seguira a evolución da propiedade veciñal e da xestión dos montes. Forestal sería inevitable. Claro, o problema é que quen fixo ese tránsito, o fixo dunha maneira autoritaria, o fixo dunha maneira excluinte, o fixo usurpando e expulsando. Por tanto, os mesmos labregos que aprenderon a ser productores especializados de leite, por exemplo, cambiando todo o seu sistema e as súas concepcións productivas, non tiveron esa oportunidade cos montes e non tiveron esa oportunidade coa silvicultura. Alguns iban por bon camiño nos anos 20, na década de 1920, é curioso ver como nesas pequeniñas parcelas, producto dos repartos anteriores, estaban empezando a introducir unha compatibilidade técnicamente moi viable entre toxos e piñeiros, por exemplo.
xogo que aparece miles de pequenas parcelas na documentación dos anos 20. Ben, se estaban metendo na madeira porque non descoñecían que había algo chamado mercado que demandaba eso. Non eran imbéciles, a pesar do que pensaban os enxeñeiros de montes. Por tanto, se puido ter feito, nunha especie de historia contrafactual ou de historia ficción, se podía ter feito, pero o caso é que non se fixo. E dende entón, eu creo que o panorama está moi marcado dende ese proceso de evolución a finais dos anos 70, principios dos 80, e que se prolonga no tempo. O panorama, eu diría que está marcado, e isto xa o deixo para enlazar con ponencias e con debates posteriores, por demasiadas ineficiencias políticas. A mí me chama a atención, por exemplo, como a asunción de competencias pola comunidade autónoma en materia de montes a partir de 1983 non acabou de producir cambios políticos, cambios na política forestal, cambios que 30 anos despois, 35 casi, anos despois se poidan valorar de alguna maneira como eficientes. Eu creo que hai demasiada ineficiencia política. Me parece que hai tamén un elemento perturbador e preocupante que son as permanencias do mercado. En gran maneira estamos vivindo unha estrutura mercantil que foi diseñada nada menos que na posguerra, na etapa da autarquía, con unha definición de obxectivos, en fin, que deberíamos ter capacidade como sociedade de contestar de alguna maneira, de rebatir, de derrotar un mercado que funciona igual con incendios que sin incendios, un mercado que o único que demanda é madeira barata. Me dá igual que este queimada, que arda máis ou menos, mellor, se arde mellor porque presiona baixa os prezos. Isto me preocupa moito porque isto o veño observando e dicindo pois dende finais dos anos 80. E, bueno, o tempo pasa, nos facemos vellos, temos 30 anos máis, e isto sigue no esencial sendo igual. É moi preocupante, me parece. Déficits económicos, sociais e ambientais. Tamén naqueles tempos en que un empezaba a presentar o trípode que hoxe está tan de moda e se utiliza en todos os ámbitos da economía e dos grandes proxectos, esa especie de trípode entre economía, rendibilidade social e sustentabilidade, bueno, pois hoxe está na axenda, pero tamén se ten avanzado pouco, me parece. Un ten a impresión a veces de que leva moitos anos dicindo as mesmas cousas con pouco éxito, non? Pero, en fin, non depende só de un. E polo que respecta as comunidades de montes, o panorama é variopinto. É certo que aparecen, que teñen cada vez máis visibilidade, estas xornadas son unha demostración desa visibilidade, dese estar na axenda, e iso é positivo en sí mesmo, pero creo que tamén a este respecto, pois, bueno, as cousas están pasando, ocurrindo, transformándose de forma, eu creo, bastante lenta. Sigue habendo moitas comunidades afectadas por moitas cousas que presentan, pois, esa especie de encefalograma plano dende hai moito tempo. Hai cada vez máis, eso é certo, capaces de xestionar de maneira eficiente os seus montes, e iso é altamente positivo, e hai algunhas outras que eu creo que tenden a certo síndrome de hiperactividade. Eu, ás veces, en fin, poño en cuestión, pero, bueno, isto prefiro non abordar este tema. Bueno, isto procede, a ver, si Pejerto me dá medio minuto, que xa termino. A saber, eu hai uns anos, non precisarei o tempo, nin o lugar, asistín a un encontro, bueno, tampouco direi exactamente de que tipo, pero si recordo, o sea, non direi nada, pero si recordo que aquilo estaba cheo como de paneles informativos, fotos, non sei que, sobre o que se facía nos montes. E eu dixen, coño, isto casi veñen a ser como parques temáticos. Eu non, home, entendo, a ver, non quero que ninguén se dé por aludido, pero entendo que se poida facer nun monte unha festa da prehistoria. O que non entendo é que nesa festa da prehistoria haxa xente disfrazada de cocodrilo.
ou de vaca pinta. É dicir, é unha especie de hiperactividade un tanto caótica e confusa. Pero, bueno, é unha crítica humorística porque, efectivamente, en fin, se hai algo positivo en isto é que cada vez son máis as comunidades que fan cousas, que fan cousas que están presentes, que se fan ver, e iso é bon. Ainda que eu diría que está moi ben que se dediquen xornadas e que o Consello da Cultura Galega lle dedique xornadas aos montes veciñais. Eu creo que o gran problema de Galicia é o que non é veciñal. Me parece. Esa mitade do territorio galego hiperparcelada é insostible. E, por tanto, eu creo que os ollos tamén habería que volvelos de vez en cando a ese caos parcelario de imposible xestión. Por qué? Porque, volvendo á política, a política únicamente introduciu na última década mecanismos que tratan de corregir esta hiperparcelación, a SUXFOR, a SOFOR, moitas diferencias entre elas, xa o sei, entre dúas concepcións moi diferentes da cuestión, pero eu creo que son casi anecdóticas. Me dá impresión. Estamos xogando con 1,5 millóns de hectáreas. Nada máis, moitas grazas. Bueno, pois, moitas gracias ao profesor Xesús Balboa. Bueno, moitos xa o coñecen. Non só domina extraordinariamente o tema, senón que ten unha capacidade invidiable para resumir as cuestións, resumilas e expoñelas, non? É a mágoa que desde as instancias políticas non lle fagan máis caso. Non? Igual que antes, se alguna persoa quere fazer alguna pregunta puntual sobre a exposición, pois, e despois, repito, axarais quedan para o debate posterior. Non? Sí. Hola, bons días. Bueno, eu gustaríame da exposición que se aportou, bueno, dar unha baza a favor, bueno, dos Ensixeiros de Montes, porque quedou así un pouco, como dicindo que son os malos malísimos da película. Entón, bueno, gustaríame decir, bueno, que gracias aos Ensixeiros de Montes temos a día de hoxe moitos montes veciñais dos que temos, porque foron, bueno, gracias a eles solventados das desamortizaciones, gracias ao catálogo de montes de utilidade pública, polo menos, en gran parte do territorio español e tamén en Galicia, onde efectivamente algúns montes veciñais pasaron efectivamente, pois erróneamente pode ser, a montes municipais, pero moitos deles quedaron excluídos da desamortización. Estes montes cumpriron unha serie de criterios técnicos que nun principio se consideraban que eran aptos por ser bens de interese público, porque eran, bueno, idóneos ou como podría decir, axudaban as poboacións frente a desastres naturais, como poden ser, por exemplo, de correntes de terras, de aludes, de sostemento do solo. Normalmente eran lugares que estaban ocupados por especies de frondosas autóctonas do xénero Quercus, e outros, como poden ser os piñeiros de alta montaña. E despois, por outro lado, tamén me gustaría, bueno, que hai certos enxeñeiros de montes que chegaron ás oficinas hidrolóxicas daquela, como, por exemplo, en Ourense. Non me acordo moi ben do nome, pero non hai non libros de historiadores galegos, que, bueno, deronse conta de que, efectivamente, moitas das políticas autárquicas que viñan de Franco, porque non deixan de ser, bueno, corpos militares, eran corpos militares, e viñan con, bueno, a sacar a autarquía da Madeira, bueno, veron efectivamente que as políticas que se querían levar a cabo sen ter en conta a poboación, pues, non iban a chegarse a nada. Efectivamente, pues, plantexaron o goberno central que efectivamente había que ter en conta a poboación, porque senón non se iba a conseguir nada. Que efectivamente despois o gobernador civil, pois nada, pois efectivamente dixo que non e seguironse facendo as políticas que siguieron facendo. Pero bueno, quero decir con isto, e con perdón, e acabo, que non se pode distorsionar así, porque hai, bueno, peculiaridade que é necesario matizar, nada máis. E que...
E pouco máis. Moitas gracias. A ver, moi breve. A ver, gracias pola pregunta, porque efectivamente é moi pertinente. Vamos a ver, nada máis lonxe da miña intención que agredir a un corpo como de enxeñeiros de Montes, moi respetable, pero dende o corpo de enxeñeiros de Montes é certo que habería moito que matizar na historia do corpo, pero eu non entendo, en fin, non entendo que nos poidamos sentir aludidos por algo que se di dunha actuación predominante no século XIX. É como se eu me sentira agredido polas críticas a historiadores alemáns dese mesmo século XIX. É certo que os enxeñeiros de Montes axudaron a conservación, pero axudaron a conservación non dos montes veciñais, sino dos montes públicos, que é distinto. É dicir, eles querían salválos da desamortización, da privatización, porque os consideraban públicos. E é certo que o obxectivo xeral, con moitas excepcións, moitas boas obras no plano hidrolóxico, no plano estrictamente forestal, de conservación de especies autóctonas, etc., é certo, pero o tono dominante foi precisamente o de conservar os montes públicos. Pero montes públicos cunha finalidade, eliminar a los campesinos. É dicir, expulsalos, porque os únicos que podemos xestionalo, estou falando, repito, do século XIX, que é o que marca esta tendencia, os únicos que podemos xestionar isto somos os científicos, somos os enxeñeiros. É como se os agrónomos, para cambiar e derivar hacia unha producción especializada de certo tipo, tiveran que usurpar e expropiar as terras. E logo contratar os campesiños como pastores. É algo parecido. Ahora ben, nada máis lonxe de que, en fin, creo que todos temos a historia que temos. En todo caso, tamén agradezo a cordialidade que entendo, porque hai bastantes anos, noutro encontro, en terras lonxanas a Galicia, casi fun linchado por enxeñeiros que fixeron este mesmo tipo de peros. Peros que eu entendo, de acordo. Non puiden ocuparme en poucos minutos de moitos matices, moitos enxeñeiros que traballaron moi ben en Galicia, pero o tono xeral na época que eu presentei aquí, pois creo que foi ese, non? Defensa dos montes públicos, non dos montes veciñais, que son cousas diferentes. Sí, pero hai alguén por ali. Solamente unha pregunta corta. El efecto de las ferrerías en los montes, porque en el Carrel parece que tiene una importancia muy grande el efecto de la actividad casi industrial, no solamente agricultural. Sí, home, non sei se nese tema podemos ou temos tempo. Sí, bueno, é que eu creo que é unha cuestión que a nivel comarcal é moi importante, a nivel comarcal, no caso dos montes do Caurel, que producían sobre todo uces, pero no conxunto de Galicia é unha cuestión bastante secundaria, non? É dicir, podemos dicir que no conxunto de Galicia é marginal, non? A nivel comarcal, sí, porque sabe que a industria siderúrxica pues, concéntrase en certas zonas, non? E aquí, bueno, influye tamén quen eran os propietarios, quen tiñan os dereitos, etc., que era o Conde de Amarante, en boa medida, son situacións distintas, non? Son situacións que levan, efectivamente, a conflicto tamén entre usos campesiños e usos industriais ou necesidades. Pero eu creo que son puntuais. Sí, o máis espectacular é o de Sargadelos, non? Claro. O motín de Sargadelos é de 5.000 persoas contra a fábrica en 1698, é unha cosa puntual. E, bueno, si unha cousa máis, só porque... Sería a idea de reparcelación? É que está clasificados os terrenos que son basicamente por arquitectos. Sería a idea de
A ver, os críticos de cine non saben dirixir películas. Quero decir que unha cousa é de ver, detectar os problemas e outra cousa é saber que solución teñen en concreto. Eu, ademais, é que non podo seguir vivindo do meu pesimismo que xa ten varias décadas a este respecto. Por tanto, xa me nego a ser pesimista. Será que son vello e confío moito no futuro. Pero non o sei. Eu creo que hai que estudiar cada caso. A mí me parece que hai comunidades de montes que están adoptando malas estrategias de defensa dos seus intereses. Hai outras que o están facendo ben. Hai efectivamente moita tradición, unha tradición que se instaurou con excesiva fortaleza é o do intervencionismo municipal. Intervencionismo municipal que claro, procede desta historia da intromisión do poder local nas comunidades de veciños, pero que últimamente se ampara ás veces en alianzas políticas moi de andar por casa. Todo iso influye, hai que estudiar cada situación, incluso dende o punto de vista xurídico. Creo que hai comunidades que están renunciando a facer valer os seus dereitos respecto a planes urbanísticos, planes de ordenación municipal. Todo iso está marcando a axenda de moitas comunidades. Unhas creo que o van resolvendo máis ou menos ben, ou que van utilizando as súas capacidades de defensa ben, e outras van siguen deixándose ganar terreo, ás veces en virtude de certas, incluso de promesas de equipamento, máis ou menos cumplidas ou incumplidas, etc. Pero creo que desto saben moito máis de verdade, non é por evitar ou por librarme de definir a miña posición, saben moito máis os comuneiros e representantes de comunidades que lidian con isto todos os días. Bueno, entonces, habrá un pequeno recreo de 10 minutos, porque vamos un pouquinho retrasados, non moito, pero descanso entonces de, repito, 10 minutos para continuar logo con a intervención de Ana Cabana. Bueno, moi ben, moi ben. Gracias.